Chámome Iván Castiñeiras, son realizador, veño aquí a presentar o meu traballo, sobre todo Deuses de Pedra e as curtametraxes precedentes. Entón, durante estes días en Xaneiro, bueno, fan un foco aquí na Filmoteca e estades convidados a vir. O meu cine quizáis nace a partir da miña chegada á universidade, porque, bueno, veño de Ourense, de un pobo pequeno, e a verdade é que non tive moito acceso a ver cine, e cando chego a facultade, a Compostela, encontrome que hai un cineclube que a día de hoxe está na Xentalla, pero na altura, estou falando 99, estaba na Facultade de Comunicación Audiovisual. E, bueno, pois tiven a sorte de poder, gracias aos compañeros que estaban alá, ver películas, o sea, cinematografía, historia da cinematografía, Dreyer, Pasolini, Truffaut, e tiñamos a posibilidade de ver toda a filmografía de cada realizador. Entón, bueno, eso marcoume moito, me fixo desexar tamén eu poñerme a fabricar, a facer cine. Empecé a facer algunha curta e cando acabei os estudos en Santiago fun ao Conservatorio de Cine a Lisboa. E, bueno, a partir de aí, pois, empecé a aprender como facelo e a primeira traballo que fixen visible foi un poquinho afincado no meu territorio, na terra natal da miña nai, que é a fronteira entre Galicia e Portugal e o sur da provincia de Ourense, nunha aldeiña que se chama Cádavos e outra aldeiña que se chama Moimenta. E así foi como fixen a primeira curta, que se chama A Raya. De Deuses de Pedra se filmou ao longo de 15 anos. Foi unha mestura de autoproducción durante 12 anos e os 3 últimos anos que tive a sorte de colaborar con Ángel Santos como produtor, Pedro Duarte en Portugal, Mine Sequer en Francia por Nous dans les Bois e en Roba Escura Andrés Gil Mata. Claro, estes 12 anos máis os 3 foi un camiño de recolla onde quería pôr en práctica tamén unha serie de gramáticas cinematográficas distintas, e o desafío, era, pois eso, a través de todo este material recollido, como manter un fío argumental, pero como facer un relato tamén caleidoscópico deste territorio. A película foi filmada en 16 milímetros, polo tanto, houve unha economía a hora da grabación, da duración do que gravamos. Creo que a temporada final anda a volta de 12 horas. Claro, nós en Deuses de Pedra vemos 85 minutos, entón hai material que tivo que dar fora. E nada, o proceso foi, pois, ao longo dos anos, un par de veces pasaba por esta aldea e fui moi ben acollido, esta aldea que transfronteiriza entre Galicia e Portugal, que Moimenta do lado portugués e Cádavos. E foi, unha recolla, pois eso, moito devagar, vendo como todo evolucionaba e como había un ciclo aí tamén de migración que se pechaba e unha serie de ciclos temporales ligados ao territorio que se repetían unha outra vez. Sempre teño a esperanza de que a película non se convirta nunha lata de museo e onde teñamos que ollar para ela para poder entender o futuro, non? Espero que estas tradicións se conserven e que o rural non esvaezca. Desexo de todo cineasta que a súa película se materialice e, polo tanto, pase en unha pantalla grande e que a audiencia poida encontrarse con el e xuzgalo e tamén acariñalo. Isto aconteceu, a primeira vez aconteceu en Rotterdam, en febreiro de 2025 e logo, repetiuse en varios festivais. Xa prácticamente pasou un ano, vai pasar un ano e agora estamos na Filmoteca de Galicia. Para min é unha entidade moi importante, fundamental para o noso cinema en Galicia, para os realizadores galegos que nos apoia, que mostra os nosos traballos e, polo tanto, unha alegría poder estar aquí.